porque aparte de querer aprobar a baliza sobre 16, queren suspender, o sea, prohibir o tema dos triángulos. Eu que proíban o tema dos triángulos estou totalmente en contra. Que queren aprobar o tema da baliza sobre 16, vale? Que o aproben. Pero que non eliminen os triángulos, porque eu digo que os triángulos é un esforzo moi grande. Imaginademos que vades por unha carretera, averíase vos o coche nunha curva, en plena noite. Podes isto e non podes os triángulos, que coincidan nunha curva. Que é máis visible, os triángulos ou a baliza V16? E aí está o problema que se fan moitos condutores. Porque os triángulos son bastante visibles, pero ahora, mirade,